Isto dase a que Santiago, por ser a primeira cidade en ter un pluviómetro, colleuse a fama de que é a cidade de España onde máis chove. Nós preparamos unha parodia do clima e esperemos que vos guste a presentación. Mira como dá a lata e non para de chover, non se pode facer nada. A erva sen recoller nin botar as patacas. Onde vas, que has facer co tractor, collonde, ai de mí. Vente pa dentro, ponxas mona e vente co contis a facer este erro. Puñas cartas e vamos buscar un tubo.